Moi bons días e son vos de verdad. Wow. Teño que empezar pedindo disculpas por este sol que pensábamos que non iba a chegar tan cedo no día de hoxe e en lugar de facer esta presentación en ese verde maravilloso que temos aí, pensábamos que aquí vamos a estar un pouco máis arroupados desa néboa que había a primeira hora e nos equivocamos, pero vamos a intentar, como decía a miña compañeira, ser breves para poder descansar estes ollos medio pechados que temos todos e poder degustar deste viño e destas empanadas e desta rosca, deste agarimo que sempre nos traen, que quero empezar dando as gracias a Baxiña, os bares e os teleiros de Mos que teñen a ben acompañarnos. Gracias, Manolo, por este cariño sempre. Intentando ser breve, pero intentando decir todo o que teño aquí e non esquecerme de ninguén, o primeiro que quero é darvos as gracias a todos os que estades aquí, porque mirade, inda que hoxe non estamos demasiados, porque non está todo Mos, nin parte de Mos, estamos uns pouquiños, pero esta invitación que fixo Julia, que a ela lle quero dar as gracias por esta entrega en esta cuestión, que tamén me quero acordar de Sara, que é a miña compañeira, que leva facendo comigo a Festa da Rosa pois desde hai moitos anos, e hoxe a botamos de menos, e esperamos que pronto poida estar entre nós, pero Julia, pois a verdad, é que o fixo estupendamente e lle quero dar as gracias. E ela o que fixo foi, sí, mereces este aplauso, porque ela sigue sendo conselleira de Economía, de Emprego, de Educación, e agora a maiores pues, está pendiente de cultura e en este caso o mes máis importante do ano, que é o mes de xuño para nós. O que fixemos foi un convite para que hoxe estivera representado aquí, ao final, entre uns poucos, todo o Concello. Por qué? Porque detrás de todos vos están todos os clubes deportivos, que aquí hai presidentes de clubes deportivos. Están todos os veciños de todas as parroquias, porque aquí estades presidentes e membros de asociacións veciñais, de asociacións culturais, de comunidades de montes, de centros educativos, as mulleres rurais, as palilleiras, os concelleiros e concelleiras do goberno. Estamos todos, así que vos agradezo este día que estades aquí pasando este calor con nós. Por qué? Porque tedes que saber que esta Festa da Rosa que leva 53 anos de edición e que esta Festa da Rosa que, como decía Martín, foi evolucionando, foi mellorando, foi agrandándose e non perdeu a súa esencia. Sabedes por qué? Pois gracias a vos. Gracias a todas as mulleres e a todos os homes que nos axudaron e que fixeron posible que hoxe pensemos que a Festa da Rosa é unha festa que conoce todo o mundo, que é unha festa de interés turístico de Galicia e que vai a ser pronto, estou segura, de interés turístico nacional. Querido José Manuel Merelles, director de Turismo de Galicia, gracias por estar, pero o máis importante é gracias pola túa implicación. El representa o presidente da Xunta en esta materia, que é o turismo, que é o Xacobeo, e o faz moi ben, porque está sempre que se che require, e está sempre cando necesitamos a túa man tendida. E Xosé Manuel pois entendeu que aquí había que adicar orzamento, que había que adicar apoio, e gracias á Xunta de Galicia e ao Turismo de Galicia somos capaces de poder ter esta festa que, entre outras cousas, sabedes que ten un gran concerto, que é Cali el Dandy, que paga Turismo de Galicia, que vos pido para él un forte aplauso, porque aquí se congregarán miles de xóvenes de toda a contorna, de Mos, de Porriño, de Vigo, de Redondela, e tamén lle quero dar as gracias a André, porque sempre tuvo moito acerto en axudarnos a escoller as mellores actuacións para Mos. E se a Xunta de Galicia apoia esta festa, tamén a apoia desde Medio Rural. Querido Martín, director xeral da Agencia de Turismo de Galicia, a túa presenza aquí xa o di todo, porque Turismo de Galicia é importante, pero o medio rural tamén. E sabedes que hoxe podemos decir que Mos vai a ser o primeiro escaparate do rosado galego. Ese rosado galego que está en 3 denominacións de orixen, Monterrei, Valdeorras e Ribeira Sacra, que está aquí Iván, que é un bodegueiro da Ribeira Sacra e de Tomiño, pero que sobre todo que de Mos, porque o Gomar está aquí no noso concello e hai que recoñecer que pagan moitos impostos con tantos vehículos, que todo o ten en Mos, a pesar de ter bodegas por toda Galicia, todo ten centralizado aquí. E eu te agradezco a ti, a teu pai, a toda a familia por haber decidido que Mos fose un lugar para vos crecer como empresa. Como decía, a Xunta detrás, claro que sí, por eso hoxe teño que recordar que a rosa e o rosado, nós non temos uvas rosadas, no, pero temos a rosa. E, por lo tanto, nos demos conta que este viño que se está poniendo tan de moda en todas partes,
pois que momento máis oportuno chamar a porta dunha gran muller, de unha gran conselleira, de unha defensora do rural e do viño e da etnoloxía, que é María José Gómez. María José, que foi compañeira comigo no Senado, que foi alcaldesa de Guntín moitos anos e hoxe que é a conselleira do medio rural. E a vamos a nomear valedora da Rosa de Mos porque ela é a que trae precisamente ese rosado de Galicia. E tamén me estou acordando de aquí, con este micro que teño diante, do grupo Radio Vigo, que tamén serán valedores da Rosa de Mos. Radio Vigo, que sabedes que levan pois dándolle difusión a este concello, as súas novas, a todo o que ocurre aquí en Mos, e por eso tamén serán ese día galardoados xunto con Dani Burgos, xunto con Patricia Martínez, xunto con eses dous mozos que son un exemplo de defender pois cando hai dificultades salir a flote, salir adiante no Instituto de Mos. E non me queda ninguén. Celta Integra. O Celta Integra tamén, pois que fai unha labor extraordinaria dentro do que esa integración e que o Celta tamén é Mos. E por eso tamén os traemos este ano aquí para facerlle ese galardón. Bueno, pois como vos decía, esta celebración que cumple 53 anos fala do que somos como pobo, un municipio unido, dinámico e orgulloso das súas raíces e da súa cultura. Non hai máis que ver onde o facemos, onde está a nosa historia, no Pazo de Mos, no Camiño de Santiago a Compostela, e en este lugar que simboliza a pedra, o verde, a modernidade. Isto é, pois, o que somos nós, un concello verde, un concello moderno e un concello con moitísimas oportunidades. Como vos decía, gracias á implicación da veciñanza, de todos os asociados, asociacións, comunidades de montes, etcétera, etcétera, etcétera. Saúdo por aquí tamén os comerciantes de Mos e os empresarios de Mos que tamén nos acompañan. E o que queremos é que todos me axudedes a que este ano que cadra en sábado isto este abarrotado de xente de Mos e de xente de todas partes que veña a degustar a empanada de millo das mulleres rurais que levan 27 anos traendo a empanada de millo e exaltándoa e que cumplen 30 anos, así que é un momento tamén para elas darlle as gracias. Mirade, hoxe estamos en un mundo máis igual, pero hai 30 anos non era tan fácil que un grupo de mulleres valentes se asociasen e tratasen de facer un espazo donde as mulleres de Mos, as mulleres da Louriña, fosen a asociarse, a formarse, a facerse oco e a facer un montón de cousas divertidas. Por eso sempre lle estarei tremendamente agradecida. Así que empanadas, viño rosado, unha música estupenda, a banda de gaitas da nosa provincia, a banda de música de Torroso. Estará pois tamén esa alfombra floral que fan os do Corpus e eses alfombristas de Ponteareas e tendremos aquí un fin de semana cargado de música, de actividades e por suposto o que vos decía, que o venres 5 de xuño empezamos co concerto de Cali e el Dandy, un espectáculo de primeiro nivel internacional co que damos comenzo a todo o mes cheo de actividades. O sábado 6 está aquí un panadeiro moi especial, Juan. Tendremos aquí, como podedes ver, unha mostra deste pan que vos garantizo que eu xa o probei, está exquisito e as mans que fan este pan son mosenses. Concurso Premio Estrelas da Panadería Española, que será aquí no Pazo de Mos. Teremos tamén o terceiro torneo de fútbol a Rosas en Cototorrón, que tamén está por aquí Patricio, que é o presidente do Club de Fútbol do Louro. E o domingo 7, como non, o noso canto conto que volve de novo para os máis cativos da familia, para as familias enteiras. Teremos tamén Memorial de Fútbol Juan Esteban Nené, o Festival da Rosa das Escolas de Patinaxe de Mos e, por suposto, o 8º Abrente Folk, que este ano é moi especial, porque sabedes que levamos vivindo a rondallas desde hai un ano un pouco máis intenso isto. Os que somos de aquí de Mos coñecemos as rondallas todos os que estades aquí desde que nacemos, porque aquí ninguén ten 100 anos e as rondallas naceron hai 100 anos. Así que todos as vivimos, as escoitamos no Nadal desde que nacemos. E si cabe, desde hai 2 anos, gracias a esa gran pantalla, a ese gran director que é Daniel Sánchez Arévalo, que fixo unha película inspirada nas nosas rondallas, pois efectivamente un pouco máis. E eu lle quero agradecer ao Abrente que este ano, pois ademais vai a dedicar este día pois aos que foron desde hai moitos anos, algúns xa non están, directores das rondallas de Mos. O venres 12 de xuño, no Concello de Mos, pois tendremos a Rosiña. Todos os escolares participarán
dese día adicado pois ás escolas, aos alumnos e alumnas dos coles de Mos. Tamén teremos o tradicional, porque xa é segundo ano, o lanzamento do foguete, que se inician as festas con esa gran actuación da Orquesta Asia en Petelos, na Plaza do Concello, para que non esquezamos donde naceu esa festa. E o sábado 13, pois aquí será o día grande, como vos decía. Empezaremos ás 10 coa misa solemne na igrexa de Santa Eulalia, a ofrenda floral aos marqueses de Mos e o pregón que este ano será máis cedo para poder que a 1:45 podamos estar inaugurando a festa do viño rosado, degustando as empanadas e non ter aquí os veciños hasta as 2 da tarde casi sin moverse. Así que ás 11 estamos xa co pregón a cargo de Touriñán e dándolle o nomeamento valedores e valedoras da Rosa de Mos e, por suposto, como decía, 1:15, inaugurando a primeira feira do viño rosado de Galicia. Tendremos todo o día a xuntanza de bares, aquí as mulleres e homes que rexentan os bares de Mos, como decía, as empanadas de millo, e a música, os concertos de Lunes al Sol, Dani Barreiro, Xia Lambona e Quinquillada. Continuaremos o domingo co viño e continuaremos coa música a cargo de Manga Carballos, Trío Somoza, Peter Punk e La Duendeneta. E ese mesmo domingo celebrarase ademais o Festival de Patinaxe Verán do Club Patinaxe Xiramos. E, por suposto, non me vou a esquecer do fin de semana seguinte, Palilleiras a tope, con ese desfile que todos estamos desexando xa velo. Eu confésovos que dentro de un ratiño vou a cumplir a miña promesa. Recordades os que estabades o ano pasado no desfile de Palilleiras, que cada vez é máis impresionante, porque aquí é algo xa internacional, que veñen diseñadores de todo o mundo, que desfilan as mulleres de Mos, que iso é o máis importante, ver as nosas mulleres con ese valor que o fan tan ben, desfilando por esa alfombra vermella das palilleiras, sobre todo o traballo das palilleiras, que é increíble. Todo o que facedes para que ese día sexamos un escenario a nivel galego inimitable. E eu dentro dun ratiño, como decía, o ano pasado fun tan atrevida de decir o que gañe sin saber quen iba a gañar, menos mal que ainda tuve suerte. O que gañe, me vou a poñer ese vestido o día da festa da Rosa. E por suerte gañou un que tiña unha roupa bastante normal, porque toda é maravillosa. Todas as roupas que se poñen aquí, que desfilan, son maravillosas, pero para que a poña unha, bueno, pois algunhas son moi atrevidas. Esta é bastante moi normaliña e moi bonita, porque está cargada de flores de rosas de Mos. E así que tuve moita suerte con esa aposta que fixen. Así que o día 20 e 21 as palilleiras a tope, o desfile e a xuntanza de palilleiras. E vou terminando co 27 e 28 co trofeo de patinaxe Vila da Rosa do Club Blossom, Festival de Baile das Escolas Patricia Martínez. E como podedes ver, aquí hai deporte a tope, palilleiras, tradición, cultura, empanadas, gastronomía, gastronomía. E, polo tanto, eu o que quero decirvos é que todo isto é gracias a que temos un concello comprometido, cheo de homes e mulleres que poden estar aquí ao sol media hora e unha hora e o aguantan, porque todo isto o facemos para que Mos creza, para que Mos creza máis alá das súas fronteiras. Este é o Mos que queremos todos e todas, este é o Mos que teño a honra de ser a súa alcaldesa, e este é o Mos polo que vamos a seguir loitando e peleando para facelo sempre cada vez máis grande. Amigos e amigas, viva a Festa da Rosa, viva Mos, somos Mos. Moitas gracias. Vai dedicarnos unhas palabras